Saúdos, benvidos a Soltando Estacha, capítulo número 8. Chega o descanso, a Liga Galega de Traiñeiras, trofeo Xunta de Galicia. Esta fin de semana non imos ter regatas, pero aquí en Soltando Estacha non descansamos, non paramos, porque temos que falar de todo o acontecido a pasada fin de semana, que tivemos dúas regatas en Chapela e dúas no Grove, e ademais imos ter outros contidos relacionados con esta competición, coa Liga Galega de Traiñeiras. Vai estar moi interesante a programa, así que vos convidamos a que vos quededes y comenzamos. Pois imos falar de remo aquí durante un anaco de tempo. Temos hoxe convidados, sempre son de luxo, pero hoxe a verdade que son importantes. E vimos comezar ese repaso o que aconteceu na pasada fin de semana pola Liga B. A Liga B que xa leva 4 xornadas e este sábado houbo cita en Porto Meloxo. Ali organizou a Megrove a 38ª edición da Bandeira Concello do Grove. Unha tarde de perfecto verán nun sitio tan estupendo como Grove, e isto foi o que aconteceu nesa cuarta xornada da Liga B. Así que, Pablo, dentro vídeo, e imos ver este primeiro resumo do programa. Benvidas e benvidos a Porto Meloxo, a 38ª edición da Bandeira Concello do Grove. Na cuarta xornada da Liga B do trofeo Xunta de Galicia, os 7 equipos desta categoría ian remar na casa de Amegrove. Regata diferente ás anteriores porque se disputaba a 6 longos, poñendo a proba máis que nunca a capacidade das tripulacións pros cambios de ritmo. As 3 primeiras traiñeiras en entrar en competición eran as clasificadas entre a quinta e a sétima posición da xeral. Polo carreiro 1 arrancaba Salgado Perillo, polo 3 Vila de Cangas e polo 4 Muros. Volvían os muradáns á escena despois de non participar na anterior xornada, e por diante deles, nas augas da Ría da Arousa, Vila de Cangas e Salgado Perillo chegaban a segunda C a boga separados por tan só 2 segundos. Viraban en cabeza os do Morrazo, que conseguiran descolgar a Muros, e a partir do terceiro longo tamén ian ir ampliando a súa vantaxe respecto aos de Oleiros. A balea Vila de Cangas era a mellor clasificada na xeral, fixo valer esa condición, impoñéndose na primeira serie por 21 segundos de diferenza sobre Salgado Perillo. Entraba na meta o equipo adestrado e patroneado por Pindusa Vázquez, e terceiro posto para Muros. Co anfitrión Amegrove, partindo polo carreiro 1, comezaba unha quenda de honra na que Cedeira tiña asignada a bolla 2, a líder Castropol a 3 e San Bertolomeu ou Versibe a 4. Castropol, ademais de defender a camisola amarela, buscaba manterse como invicta, e os asturianos apenas deixaron marxe para sorpresa. No segundo longo racharon por completa a regata e manobraban 17 segundos antes que Amegrove. Centrábase na pugna polo segundo posto cos locais, que estaban sorprendendo a filial de Meira. Cuarta, e tamén mellorando os tempos da gañadora da primeira serie de Vila de Cangas, marchaba Cedeira. A líder Castropol volveu demostrar que está como mínimo un chanzo por riba das outras traiñeiras da Liga B. A Ría de Leo venceu con moita claridade 34 segundos en relación aos outros triunfadores da xornada, Amegrove, que asinou o seu mellor resultado da temporada. Terceira concluía San Bertolomeu Versibe e cuarta Cedeira. Bandeira Concello do Grove recibiu una Castropol, un equipo intratable. El primer largo ya nos vimos delante, pero no nos acabamos de despegar. A Megrove lo veíamos ahí atrás y había que empujar como fuese. Fueron bastante duros, sobre todo en contra. As viradas, arrancar 5 veces o barco, complicado. Clasificación da regata, Castropol primeira, Amegrove segunda e a filial de Meira terceira. Na xeral, a líder invicta ten 5 puntos de vantaxe sobre San Bertolomeu Versibe. Aí tiñamos as mellores imaxes desa 38ª Bandeira Concello do Grove, e para falar sobre ela, pois quen mellor que toda unha institución no mundo do remo galego, José Antonio Triñanes Mascato, coñecido no mundo do remo como Toné. Toné, boas noites, que tal? Moi boas noites, que tal? Gracias, Abraham. Pois aí te víamos, ¿no? Na trañeira da Amegrove, como entraba desde felices na liña de meta facendo segundos, pero bueno, un segundo que vos soubo a gloria, ¿no? Sí, a verdade é que, a ver, hai que entender a situación que hai ahora mismo. Ganarlle a Castropol
é unha quimera. Seguiremoslo intentando, claro está, pero teñen un moi bo equipo. Aparte teñen a Pazos, o sea que é un equipazo. O sea que, pero bueno, co resto dos clubs, pois mira, con Meira estábamos intentando acercarnos, podemos por fin meter un pouco a man aí, pero vamos, están as cousas moi igualadas aí entre nós, Cangas e Meira. A regata foi moi boa, foi un subidón tamén por chavales, poder ter por chavales e para min tamén, claro, ter un bo resultado, sobre todo na casa, diante da xente, pois que mellor escenario. Así foi, a verdade que a regata que se non estuvera Castropol era a regata soñada, pero nada, enhoraboa, están facendo unha temporada impresionante. Sí, van ter que cometer un erro, ¿no? Nalgúnha virada ou así para poder sorprender esta temporada. E a primeira regata, como dicíamos no vídeo, a 6 longos do ano na Liga B. Que tal vos atopastes? Bueno, moi ben, ¿no? Aparte de ser o voso campo de regatas, parece que esa característica que vos deu aínda un poquinho máis de enerxía. Sí, un campo diferente, por primeira vez esta temporada remase de 6 largos. Sí, é verdad que rompeche un pouco o ritmo da remada, tanta virada e tanta arranca e para, pero non deixa de ser unha regata que polo entorno onde se fai bastante espectacular, podela seguir desde varios puntos, está pensada para eso, para que se poida seguir desde a playa, incluso do Mirador de Moreiras, desde o propio muelle, bastante atractiva. O de 6 largos e 5 ciabogas, sí, un pouco diferente, pero nunha liga diferente, pois unha regata diferente. Bueno, imos ver aí os tempos da regata, porque hai un aspecto que imos aí a analizar, porque sobre todo comentaban os de Vila de Cangas, que algo pasou aí, vamos a ver os tempos, no segundo longo, porque eles non lles saía moi ben as contas. Dicía, no, o primeiro moi ben, de feito fixeron 3:10 e Castropol 3:05, pero claro, que despois ves a diferenza do segundo longo, Vila de Cangas 7:40, Vila de Cangas que gañou a primeira quenda, e Castropol 6:44. Vamos, meteronlle un minuto, e igual que Castropol, eu diría que case todas, non? Algo debeu pasar aí na primeira quenda nese segundo longo, non? Porque os tempos non son moi normais. Pois tampouco che sabría dicir, porque nese momento a marea estaba parada, tampouco pode ser por eso. Diferencia de calles, xa che digo que non hai. O vento era prácticamente proa popa, o sea, viña do norte, unha pequena demora, entraba un pouquiño así pola aleta de estribor, pero moi pouco, era máis popa proa que outra cousa. Xa che digo, polas diferencias, nós tampouco notamos nada raro. O único que sí, o que te comentaba antes, que casi os largos a favor, que non che axudaba nada o vento. O sea, realmente, normalmente xa nunca che axuda, sempre che quita máis do que che dá, non? Vir en contra. Pero a favor, non, como que non eras capaz de coller as velocidades que supuestamente tiñamos que coller. Pero en contra do vento, viñamos remando moi ben. Ao final, as diferencias, coa nosa tanda falando, eran as que había e marcaronse no final da regata, o sea que tampouco che sabría decir moi ben. Pero o tema de marea, creo que, se non me equivoco, creo que estaba nese momento parado. Non creo que influíra prácticamente nada. Bueno, imos ver como quedaron aí os tempos finais, a clasificación, a orde, con ese segundo posto, que tivestes aí un duelo fermoso con San Bertolomeu versi B, aínda que ao final, igual a diferenza que hai é máis do que se reflexa no que foi a regata, ¿no? Que a verdade que estivo moi igualada, porque ao final metes casi medio minuto, supoño que eles tamén baixarían un pouco, ¿no? O ver que non vos collían. Bueno, non creo que Meira non baixa nunca, simplemente que nós tamén estábamos a unha diferencia igual con Castropol, e prometoche que non arriamos en ningún momento, pero ao final nunha regata, pois un ten un mellor día e outro non, e pasan estas cousas. Medio minuto estaban metendo, creo que eles non medio minuto, pero chegaron a meter casi 20 segundos, creo, en Sanxenxo, e viñanos metendo 10, e xa estábamos como recortando. Sí que me parece un pouco abultado algo a diferencia, con respecto ao tempo que nos viñan metendo eles a nós, pero a verdade é que non creo que en ningún momento arriaran, porque sabían tamén que por detrás viña Cedeira, e incluso non sabían moi ben outros equipos a ver como serían os tempos, non? Pero bueno, non creo que afluxara.
Bueno, e ademais do resultado, o mellor de todo é que se viviu unha regata normal na Liga B, ¿no? A Liga B eu creo que ahora xa colleu velocidade, xa se soltou o gafe, porque realmente aí houve un gafe, hai que buscalo ben, hai que detectalo, pero aí debe haber un gafe, e agora creo que xa o gafe xa deu tregua, ¿no? Bueno, si o gafe implica que nos quedemos mínimos segundos, xa me vai gustando que se vai o gafe, pero con respecto ao gafe, esta liga, pues, por determinados motivos, pues, está sendo como xa un pouco corta, xa é diferente este ano, pois, indo por encima, parece que a Lei de Murphy ataca sempre as regatas, se non é unha pena a néboa de Cedeira, porque é un sitio espectacular, calquer remero lle gustaría remar esa regata, é algo flipante o estar remando ali, e foi unha pena non poder habela feito. Foi unha pena tamén ter que ir 2 veces a Perillo para remar unha regata, nos tempos que están correndo, supoño que todos os equipos teñen os gastos, que esos, as cousas, pero bueno, sin entrar en fonduras, sí que hubo un pouco de mala suerte por moitos motivos, non? Pero balizajes, tamén teño que decir que, por exemplo, o balizaje da Megrove que fixo este fin de semana, había tempo que non vía un campo de regatas tan ben posto as boias. Tamén, polo do gafe, por outra parte, a ver, non podes facer nada contra o tempo, non podes facer nada contra a néboa, non podes facer nada contra outras cousas, pero si o dos balizajes sin que tiñamos que empezar a miralo un pouco máis en serio, porque tiña que haber unha norma para todos de balizaje estándar. Non pode ser que ti vayas a un sitio que balicen dun xeito, vayas a outro que entendan, que estarán en toda a súa razón, terán toda a súa razón, pero o máis igualitario é ter un campo de regatas, uns estándares. Estas cousas non podes estar entrenando 9 meses e chocarte 1 ou 2 regatas por un campo de regatas que está mal balizado. Eso non se entrena, é un pouco unha putada, porque eso non podes entrenalo, ti entrenas para remar. Pero bueno, si acabou o gafe, mellor é para todos. Sí, ahora seguro que se colle velocidade, e hai que dicir tamén que é a primeira vez que fago de speaker no barco, O sea, que estivo moi ben a experiencia, fixestes un barco ali, coa carpa de Toldos Gómez, a verdad que foi unha experiencia fermosa, moi ben organizado por Amegrove. Bueno, tamén, ti estabas falando agora de o que debe reflexionar a Liga, porque ti son un home con moita experiencia, a Liga Galega de Traiñeiras, e toda a vida estiveches en Mecos. E agora estás en Amegrove. Iso como foi ese cambio? O sea, sí, toda a vida son de Mecos, de toda a vida, seguirino sendo toda a vida. Neste caso estou en Amegrove porque me tocou unha época que necesitaba pois un cambio con outras cousas, facer xa outras cousas en outros sitios, salirte un pouco da zona de confort. Tamén teño que dicir que insisteu moito o entrenador que fora, insisteu moitísimo. A verdad que teño máis que a palabra de agradecimiento porque me tratan en palmitas. Desde o minuto -1 sentíme un máis ali. Nada, pues, está sendo moi natural e todo, xa che digo, parece que levo 10 anos aí con eles. No te tratan como a Figo, ¿no? Ahí por cambiar de equipo non hai ese problema, ¿no? Por cambiar de Mecos para Amegrove. Esa época tocoume vivila, pero xa non existe, eso, gracias a Dios, xa non. Porque antes sí, ¿no? Antes sí que había rivalidade mal levada. Co paso do tempo ves que foi rivalidade mal levada, se me apuras, pero a rivalidade foi sano para que creceramos os dous equipos dentro dun pueblo que é bastante prolífico no mundo do remo, porque daqui salen e saldrán moitísimos bons remeros. Pero un paso natural que se ten que dar o de somos veciños, ahora mesmo teño amigos en nas dúas treineras, sempre estuven, o sea que non, como en outros clubs, o sea, vas a unha regata e tes xente do Grove pois, en varios sitios, xente que remou contigo, entonces é unha cousa bastante natural hoxe en día, do cal me alegro moitísimo. Iso está ben, home, iso está ben que se normalizara a situación. Bueno, e este fin de semana que toca? Descanso ou como ides preparar aí o final da temporada? Ides baixar un pouquiño este fin de semana para coller folgos para que resta ou a darlle caña para non perder o pico de forma? Non, hai que entrenar, que senón enseguida te faz o sillón. Non, hai que entrenar. Non sei como terá pensado descansos e tal, que estamos entrenando e faremos unha semana normal, como se houbera regata, vamos. Está ben. Bueno, pois a estar a darlle duro e a descansar un pouquiño tamén, que despois ven aí o rush final, as últimas 3 regatas. Pois un placer, Tomai, estar contigo aquí falando un pouquiño desa regata
bandeira Concello do Grove e daqui ao final de temporada a ver se aínda volvemos a falar aquí en Soltando Estacha contigo. Moitísimas gracias, Abraham. Un saludo para todo o equipo. Veña, está todo aquí. Veña. Graciñas, Tone. Aquí temos a toda a institución, a Liga Galega de Traiñeiras, Liga B, que imos ver agora como está esa clasificación, como chega a paréntese. Despois de 4 xornadas, pois temos a Castropol, que leva un pleno de puntos, leva 28, ten 5 de vantaxe respecto a Meira B. Despois a Megrove, o equipo de Toné, subiu gracias ao resultado do outro día, subiu a terceira praza, Cedeira cuarta, Vila de Cangas quinta, Salgado Perillo sexta e Muros, que volveu á competición despois de non estar na anterior regata, pois aí está sétima con 5 puntos. Pois isto foi a Liga B no Grove e a mesma hora, pero en Chapela, pois comezaba ali a bandeira feminina, a sétima bandeira feminina Concello de Redondela, foi a única cita da fin de semana para as mulleres. Imos ver o que aconteceu noutro enclave fermoso na Ría de Vigo, nesas instalacións o carón da praia de Arealonga. Así que imos ver o resumo desa xornada do sábado. Chapela viviu no último sábado de xullo unha dobre xornada da Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. Ata Arealonga chegaban as protagonistas da bandeira feminina Concello de Redondela. Sétima edición desta cita e tamén sétima xornada da Liga das Mulleres. Unha tarde calorosa na que as dúas primeiras quendas ían ser lanzadas. Na primeira poñíanse en marcha Ribeira polo carreiro 1, Rianxo polo 2 e Castropol polo 4. A continuación soltaban Estacha, Puebla na boia 3 e Salgado Perillo na 4. 5 embarcacións en liza e dende a primeira referencia o mellor tempo na Ría de Vigo marcouno Rianxo. O ecuador da regata, as Rías Xeiras, chegaban 6 segundos antes de Castropol e a terceira en virar era Ribeira. Rianxo era favorita pola súa posición lateral e estaba cumprindo cos pronósticos. Aproximábanse a segunda virada Puebla e Salgado Perillo con peores tempos que os 3 equipos da primeira quenda. E neste cara a cara o público presenciaba como as da Pobra, que estaban indo máis e abogaban lixeiramente por diante aos doleiros. Esforzo final de Rianxo que por 7 segundos de diferenza bateu a Castropol no desenlace da primeira quenda. Terceira entraba Ribeira e o seu tempo ia melloralo por pouco máis dunha décima Puebla. Salgado Perillo baixaba o pano desta dobre serie. Imaxe esta quenda de honra con Mugardos a Cabana de Ferrol polo carreiro 1, as locais de Chapela Uofco polo 2, Tirán Pereira polo 3 e a líder Cabo da Cruz polo 4. As de Arealonga comezaron mandando tanto na primeira como na segunda cea boga, viraron 2 segundos antes que as boirenses. Por detrás dos 2 equipos máis fortes da liga, Tirán Pereira estaba superando a Mugardos a Cabana Ferrol. Os duelos estaban nun pano e Cabo deulle a volta a situación no terceiro longo. A embarcación de Boiro comezou o último parcial con 9 segundos a seu favor e acabaron vencendo con autoridade. Triunfo, terceiro seguido das líderes, Chapela Uofco entrou a 19 segundos, Tirán Pereira obtivo a terceira posición, cuarta praza na quenda e na regata para Mugardos a Cabana de Ferrol. Cabo reforzou a súa camisola amarela e deu un golpe á liga na casa da súa principal rival, no día que se celebrou a Festa do Carme en Chapela. Os 2 primeiros longos foron bastante bons, salimos con ganas e con garra, pero sí que depois no terceiro longo notamos aí que, bueno, que íbamos dando todo, pero foronse indo pouco a pouco. La verdad que nos da un poco de energías ya poder dar ese paso más y estar donde queríamos estar. Nos costó un poco, pero creo que el barco está cogiendo buenas sensaciones y a seguir así. Clasificación da bandeira, Cabo primeira, Chapela Uofco segunda e Tirán Pereira terceira, mesma orde que nunha xeral, na que hai empate a puntos na terceira posición. Pois así de entretida estivo esa regata bandeira Concello Redondela feminina, a sétima xornada, e imos comentala pois cunha amiga deste programa que hoxe xa non a collemos na cama como outro día que lle pegamos un atraco, Nerea Cerqueira de Chapela Uofco. Hola Nerea, boas noites. Boas noites, que tal? Bueno, hoxe xa non foi atraco, hoxe xa foi pactado no. que te íamos chamar. Ui, que te quedaches aí, que se quedou conxelada a imaxe. Oxe, entra e sae. Ai, vale, que se corta. Pero se me escoita, ¿no? Sí, ahora sí que se escoita ben, sin ningún problema. Ben. Bueno, víamos segunda posición de Chapela, ía desencabeza ata metade da regata e despois Cabo, nos 2 últimos longos foron máis fortes, non?
Sí, bueno, xa o ano pasado tamén nos pasaba iso, que os dous primeiros longos sempre pelexábamos e incluso poñíamos diante, e logo elas son máis fortes neses dous últimos. Esta regata en concreto, encontramos sensacións na traíña, nos dous primeiros longos, pero xa comentaba aí Silvia, a miña compañeira, no terceiro non, a pesar de seguir querendo, non. Ui, que se queda aí un pouco cortada a imaxe. A ver, Nerea. Vamos a pedir, Nerea, si tal, entra y sale da conexión y así agarramos un intre aquí por ti. Entra y sale para que recargue y seguimos falando, seguimos comentando esta bandeira Concello de Redondela femenina, sétima xornada, dicíamos, e aí estaba pois o interese sobre todo da regata, non? Chapela, que a segunda clasificada recibía no seu campo de regatas a Cabo da Cruz, que é a líder. Están moi igualadas durante toda a temporada, pero a verdade é que a victoria de Cabo pois vale o seu peso en ouro, xa non tanto polos puntos, que tamén son importantes, porque é un puntiño máis, pero sobre todo polo feito de gañar na casa de Chapela. Ahora temos a Nerea aí, que sabemos con claridade o que nos estabas comentando, ¿no? Que iso, elas despois teñen un final máis forte, ¿no? Polo que se está podendo ver. Sí, polo que estamos vendo, sí, e xa o vimos o ano pasado tamén. Bueno, Pero bueno, a regata, as condicións eran as ideais, non? Na ría de Vigo, aí o vento era pouquiño, non? sí, non deu moito norte, entón ben púdose remar ben. Bueno, e unha liga na que, aparte da vosa pelexa, despois tamén está Tirán, que outro día estivo aí, non? Parece que tamén van a máis, non? Nese duelo que ten con Mugardos a Cabana de Ferrol. Sí, xa o comentei outro día que interesante non está solo a nosa pelexa con Cabo. Mugardos a Cabanas tamén está aí mostrando moi bo nivel, Tirán está aí cada vez máis, e logo nas outras quendas tamén Rianxo está aí pelexando, un día se están unhas arriba, outras abaixo, está eso, moi interesante toda a liga e cada día a súa batalla propia gana unha. Bueno, estamos vendo as imaxes, a verdad que desa sempre imaxes fermosas aí en Chapela. Imos ver agora os tempos para ver como foi a distribución aí por quendas. Esa primeira na que Rianxo era máis rápida, despois Puebla na segunda, e aí temos, non? Vos en cabeza ata metade da regata, despois Cabo da Cruz, que a 2 segundos por baixo, acabou impoñéndose. Como estaba desde ánimo un pouco a acabar? Como acabastes de ánimo? Porque estabades na casa, supoño que queríades gañar. Como estabades? Bueno, gañar queremos sempre, non? Pero, bueno, xa te digo, nos dous primeiros longos soubemos encontrar sensación, soubemos deixar que o barco desarrollara, logo é iso, deixamos de encontrar ese punto no que o barco corría, bueno, intentando mellorar. O noso plantexamento é mellorar cada regata é un mundo distinto, igual a próxima aguantamos 3 en vez de 2 ou aguantamos os 4 e levamos a bandeira. Ides esta semana a Campeonato de España ou descansades? Sí que imos. Ides o campeonato, non? Ia che preguntar se iades descansar ou non. Bueno, e tedes contas botadas para o que é a Liga, por se aínda ya podedes levantar, como se di vulgarmente, a Cabo da Cruz, ou non facedes contas. Que normalmente o que din os deportistas, non facemos contas, aínda que todos as facedes, pero bueno. Bueno, nos a final as que teñen a presión, por así decilo, e a expectativa son elas, que son as vixentes campeonas da Liga. Nos, pois, todo o que poidamos ir a mellor e gañar, benvido sexa. Aí vemos a clasificación final da regata que non a repasamos, 8 segundos. A verdad que estivestes aí ao final, non? Estivo a cousa interesante. E despois eses duelos que ti dicías agora, que hai duelos por... No longo recortamos un segundo. Ajá. O sea, acabastes con boas sensacións, non? Sí. Aí está.
Bueno, como vos plantexades o que queda de temporada? Tamén estades pensando en ir despois a outras regatas, a acabar a Concha, todo isto, ou como tedes? Agora é o momento de descansar un pouco. Eu creo que a Concha ao final é o obxectivo de todos os remeiros que teñen a oportunidade de poder ir a disputar a clasificatoria. A temporada, ao final, quedan 3 regatas, o sea, despois desta fin de semana do Campeonato de España, quedan 3 regatas e o Teres Herrera. Non xa che digo, a intentar facer o mellor que podamos, se podemos gañar ben, e se non, tamén. E tedes a sensación esa de que vos quedas a pouquiño na Liga Galega, que para o ano toca outro reto, porque hai que lembrar, ¿no?, que as dúas primeiras clasificadas na Liga Galega que ascenden a Liga Euskotren, ¿no?, que é a femenina. Sempre me confundo entre Euskotren e Euskolabel, sempre. Sí. Si non penso rápido. Sí, bueno, eso é algo que ten que valorar o club, temos que valorar nós. Ao final, remar nunha liga como Euskotren é un esforzo xa non só económico, senón de todos os remeiros. Bueno, non todos os traballos permiten ir todas as findes de semana lá, non todas as remeiras están disponibles, o esforzo económico é moito tamén. Bueno, non estamos pensando neso agora. Primeiro esta temporada e para que ven xa o que sexa. Bueno, esta temporada, que sempre o dicimos, a Liga Femenina creceu, récord. Eu creo que tamén iso vos encanta, ¿no? Que chegar ás regatas, que haxa 9 equipos, ti que esa temporada pasada estabas, bueno, ti xa levas tempo, ver ese crecemento seguro que enche, ¿no? Sí, por supuesto. Ao final, canto máis grande se faga a liga, máis grande facemos ao remo galego femenino, non? Eu creo que é un orgullo poder contar cunha liga con 9 equipos competitivos, quero dicir. Sí que hai algún que sempre está un puntiño por riba do outro, pero están pelexándose todas entre todas, cada unha ca súa propia batalla, ca súa propia guerra, e ao final é un orgullo poder dicir que temos unha liga de 9 equipos. De que hai salsa, que iso é o bonito da competición. Sí. Bueno, pois Nerea, que como sempre dicimos, voceira oficial de Chapela UOFCO, sempre a portavoz, que fai moi ben falando para os medios, agradecerche unha vez máis a túa presenza en Soltando Estacha e nada, a darlle duro nas regatas que quedan, que volvedes, a Liga Femenina, volvedes en Castropol, non? A seguinte que tedes, non? Sí. Sí. Castropol. Bueno, nada, gracias a vosotros. Mencionar tamén que van a entrar hoxe, me comentaron 2 patrocinadores, darlles gracias tamén polo apoio ao noso deporte. Pois así vai ser, estabas ben informada do que vai acontecer despois trasladamos a mensaxe, porque igual xa están vendo. Pois moitísimas grazas, Nerea, unha aperta. Hasta logo. Igualmente. Aí tiñamos a Nerea Cerqueira de Chapela UOFCO. Imos ver como queda, como chega esta paréntese a Liga Femenina. Pois está encabezada por Cabo da Cruz, con 3 puntos de diferenza respecto a Chapela UOFCO, equipo de Nerea. Terceira está Tirán Pereira, nese duelo con Mugardos, a Cabana de Ferrol. Están igualadas a 44 puntos. Quinta Rianxo, sexta Ribeira, Castropol está sétima, oitava Puebla e novena Salgado Perillo, con 13 puntos, o que dicía agora Nerea, que hai pugnas en todas as partes da clasificación e iso é o bonito. Pois foi a única regata da fin de semana na Liga Femenina e se movernos de Chapela, imos ver agora o que aconteceu despois na Liga A, cuarta bandeira Chapela Concello de Redondela da Liga Masculina. Isto foi o que aconteceu despois de acabaran as mulleres, pois entraron os homes en acción e ofreceron o seguinte espectáculo. Tempo para a oitava xornada da Liga A do Trofeo Xunta de Galicia, cuarta edición da bandeira Chapela Concello de Redondela. Os homes ian dar continuidade a unha tarde de sábado que comezara no mesmo escenario coa competición feminina. En unha fin de semana con dobre entrega da Liga A, ianse poñer en xogo puntos moi importantes para as 3 pugnas que hai na Seral. O título, a loita por estar na quenda de honra e evitar os postos de descenso. Dúas primeiras series lanzadas, na segunda Rianxo marchaba polo Carreiro 1, Mecos polo 2, Mega polo 3 e a filial de Cabo da Cruz polo 4.
Antes saíran outras 4 traiñeiras, entre as que Narón era máis rápida a metade de regata, por diante de Mugardos, terceira viraba cesante Roda Vigo e cuarta Puebla. O rexistro de Narón ían melloralo Rianxo e a filial de Cabo. Entre esquemecos empataba cos naroneses Émera e a un segundo por detrás. Igualadísimo pulso entre Rianxo e a filial de Cabo. No último longo, Narón consolidouse a fronte da súa quenda. Segunda Mugardos, que deste xeito abandonaba o último posto na xeral. Terceira cesante Roda Vigo e cuarta Puebla. Final o sprint, con Rianxo batendo a Cabo. Mecos entraba por diante de Mera e ambas melloraban o tempo de Narón. Quenda de honra con 3 traiñeiras da Ría de Vigo desafiando a líder Bueu Tecarsa. A local Chapela Buefco estreabase esta temporada xunto ás 3 primeiras clasificadas na xeral. Comezaba moi forte Bueu Tecarsa e os da Mariñeira presentábanse na segunda virada cunha renda de 7 segundos sobre San Bertolomeu Bersí. 3 segundos máis tarde ceabogaba Tirán Pereira e Chapela Buefco ocupaba a cuarta posición. Bueu Tecarsa fixo gala da súa solidez. Vitoria por 7 segundos, por menos de 2. Meira dobregou os seus veciños de Tirán e Chapela clasificaríase quinta por detrás de Rianxo. Camisola de líder para os pupilos de José Ferral e sexta bandeira da temporada para Bueu Tecarsa. Plantexamos intentar aguantalles. O primeiro longo fixemos ben, pasámonos un pouco na primeira ciaboga, pero bueno, a pelexar co que tiñamos, a verdade é que contentos. Descolgámonos un pouco, pero conseguimos manter o posto na liga e meternos entre Rianxo e Cabo, que están moi preto na outra quenda, e a verdade é que, bueno, temos que estar contentos. Resultado da bandeira, con Bueu Tecarsa como gañadora e o cuarto posto de Rianxo. Na xeral, a líder ampliaba a 4 puntos a súa vantaxe sobre San Bertolomeu Bersí. Bueno, pois aí tiñamos un avance, porque o noso convidado agora para analizar esta bandeira en Chapela, pois é Juan Zunzunegui, con quen falábamos o remate da regata, o adestrador, remeiro tamén, en Chapela, Buefco. Hola Juan, boas noites. Ui, estás muteado, creo que estás muteado, desmuteate aí, que non te escoito. Ahora. Ahora, a semana pasada que non pudemos falar contigo, pero prometimos que estaba Zunzunegui hoxe aquí, e aquí temos a Juan Zunzunegui para falar do que aconteceu en Chapela, que xa te escoitábamos a versión, ¿no? Unha versión que ofrecías en quente, despois reflexionando unha vez que chegaches a casa, que lle deches voltas a regata, cambiou un pouco a túa perspectiva do que aconteceu o sábado, máis ou menos foi iso que pasou. No, foi iso máis ou menos, o sea, está claro que hai 3 equipos que están por riba, están marcando diferencias, e plantexamos a regata aguantalos e intentar ser rápidos, por lo menos o primeiro longo conseguimos entrar no grupo, digamos, non quedamos fora de regata, e no segundo, pois sí que xa nos quedamos un pouquiño. E depois, vendo a regata, vendo como están as boias 2 e 3, pois está claro que se nos pasamos na primeira boia e nas outras xa temos tal, pois vamos ir máis a remolque. Está claro que non temos agora a velocidade para ir cos 3, pero pues, en vez de aguantar un longo, podíamos haber aguantado 2 longos. Pero bueno, hai que traballar ben e seguir así para poder estar máis preto, para se falla algún, poder meterse diante. Bueno, era vos a primeira vez na quenda de honra, e hai que recordar que ti comprometeste con Chapela para coller un proxecto na Liga B, e despois, cando chega o día grande, ¿no? Da festa do Carme en Chapela, estades na quenda de honra da Liga A. Como cambiou a película, ¿no? Desde que ti chegaches a Chapela. Sí, a verdade é que cambiou bastante. E bueno, pois é o que buscaba o club, o que buscaba eu e os chavales que estaban no equipo. Hai xente moi xoven, está claro que hai algunhas incorporacións que dan calidade nas regatas, pero máis que nas regatas, nos adestramentos do inverno, que vean como adestras a xente durante que leva anos, ten as ganas que tiña hai moitos anos, despois de haber remado pois, en calquera sitio. Iso é o que quería eu, que veran como adestra a xente día a día, non montalos nunha regata con outro, pois está claro que tamén gusta, pero o valor real deste ano é que a xente xove toda este adestrando día a día con xente que é moi currante e que, polo menos,
o que digo, ahora acompaña os resultados e podo seguir enganalos para decir, hai que adestrar máis. Pois sí, vamos a adestrar máis porque andamos máis, pero se non chegan os resultados, podes dicirles que adestren, pero non van a facer da mesma maneira que se ven que non teñen un resultado. Oye, unha curiosidade, estamos vendo as fotos aí, quen é o remeiro de Chapela que ten a tatuaxe esa da traiñeira que estamos vendo aí? Porque creo que de Chapela, non? A foto. Vi un tatuaxe de David, non sei, hai varios que teñen tatuaxes, pero se te digo a verdade non sei. Non me fixei na foto, detectalo, a ese porque está moi currado, aí como se fixo a traiñeira, pero ahora no carrusel este que estamos vendo, mira, aquí o temos. Sí, ese, pois non sei que ver. Non sei, mañana xa me dirán algo, non eches a tatuaxe. Bueno, o adestrador non se fixa moito no das tatuaxes. Non, aparte vai polo lado dentro do brazo e igual se fora por fora fixaríame máis ou vería cando fai un xesto que non me gusta, seguro que o machaco, pero ver a tatuaxe por dentro non. Bueno, aí vamos ás quendas, as tres, non sei se te chamou algo a atención no resto de quendas, sobre todo a actuación de Rianxo, ¿no? Que foi espectacular e que lle deu a presenza na quenda de honra o día seguinte, no, Brobe? Sí, a ver. No, Rianxo estivo na quenda o sábado vendo, pois vemos que subiu o vento, non sabes ver, pero fixo Rianxo moi bo fin de semana, tanto o cuarto posto o sábado, confirmou o seguinte día cun quinto posto que estaba moi ben este fin de semana, e un equipo rápido, o sea, estamos aí no grupo que parece que agora algún igual se descolgou un pouco, pero estamos aí un grupo que precisamente estar aí, estar por diante, é o que me está condicionando un pouco o tema das rotacións, que igual había xente xove que podes darlle máis regatas ou gustaríanos darlle máis regatas, pero estando a pelexa como está con todos estes equipos, pois está claro que tes que ir dándolles, pero non podes facer 4 ou 5 cambios, porque senón todos estes equipos, pois podes baixar bastantes postos, pois estamos todos moi preto un doutro. E despois o desenlace da vosa quenda, da quenda de honra, apostabas por Bueu Tecarsa ou pensabas que igual podía pasar como pasou o día seguinte, que San Bertolomeu Bersí e incluso Tirán Pereira, que estivo moi cerca, podían darlle un susto? Sí, a ver, coas diferencias está claro que Bueu pode ter un pequeno marxe, porque por eso está ganando máis bandeiras, pero a nada que se lle torza o que non faga o 100%, pois está claro que Meira está moi preto e están dando moi ben tamén e pode ganarlle, o sea, non é que vexas que van sobraos, o sea, están ganando máis e teñen un pequeno marxe, pero as diferencias non son para permitirte unha mala regata. Está claro que se non fai todo 100%, pois Meira ou Tirán xa lle gañou unha vez, está un poquinho, pero Meira sí que non é como nós que temos que esperar que fallen bastante, ter sorte, tocarnos todo de cara, eles todo entre eses dous equipos, o que falle un pouquiño, pois o outro valle ganar. Podemos ver aí como quedou a clasificación final desta cuarta bandeira, Chapela Concello de Redondela, con Chapela Wofco, que quedastes quintos. E bueno, como está sendo un pouco o teu regreso ao remo galego? Porque aquí estamos falando cunha institución absoluta no mundo do remo, olímpico 2 veces, despois cunha trayectoria na Liga ACT de anos e de moitísimos éxitos. E que te atopaches o volver a Galicia? Por lo menos estás atopando unha liga super emocionante, non? Sí, a verdade é que tanto falaban da ACT, as tandas, a igualdade, este ano, pois, estáse pasando un pouco nesta liga, porque na primeira quenda saen tandas moi igualadas, na segunda e na última, pois, disputándose a liga e tamén con poucas diferencias. A verdade é que está sendo unha liga moi atractiva. Vínonos moi ben a nos estar na segunda tanda nas primeiras regatas para poder, pois, traballar algunhas cousas, madurar o equipo e agora, pois, bueno, estar na quenda de honra, pois, está moi ben para o clube e todo, e
estamos nun momento que podemos permitirnos pois facer unha regata na quenda de honra sin desmontarnos, porque nos pilla isto hai un mes e seguro que non podemos facer un primeiro longo disputándolles un pouco, pero agora sí, é o que dicía, están ya dende que empezou a Liga, veías cada quenda, fixéronse os grupos máis ou menos de 4-4-4, pero entre cada grupo non había unhas diferencias de que superas o que iba a pasar ao final da regata. Entón, iso a nivel de espectáculo e a nivel de todo é mismo para que nos melloremos o noso nivel. A estar uns preto de outros, pois oblíganos a afinar todo, a axustar e a mellorar, que é o que temos que conseguir entre todos, que a Liga cada vez sexa máis disputada e máis potente aquí en Galicia. Oye, unha dúbida, os que sodes adestradores e remeiros, unha vez que empeza a regata, ti segues dando ordes ou aí te convertes só en remeiro? Depende do momento. A ver, hai veces das algunha orde, algo moi concreto. Eu non, unha palabra, dúas, pero digo yo, remeiros tamén. A min que a xente gústame que participe, pero cunha palabra ou un ánimo deixo bastante confianza aos patróns, pero non me gusta que un diga unha cousa, outro conteste, sabes, conversacións non. Pero ánimos, algunhas cousas que podo ver, pois se me dá para decilas, podo decilas. Hai momentos que tamén os regatas que van complicadas ou cando tes a 2 días, o segundo día que vais un pouco máis xusto, pois sí que tens que medirte máis, pero ou se vexo algo moi claro, pois sí que procuro decilo, pero senón non fago máis de remeiro. Hago o traballo antes e se non hai nada que se saia moito do guión, pois fago de remedio. Bueno, ti que estiveches en 2 Xogos Olímpicos, aínda te pos algo tenso na Liga Galega de Traiñeiras, a tensión esa mantense ou se vedes de outra perspectiva? No, a ver, sempre te pos tenso porque ti queres disputar a regata, queres gañar, todos nos gusta. Mira, a primeira regata que remei, despois da operación, pois non sei se foi porque igual non tiña seguridade de haber estado adestrando todo o tempo, tal, pois sí que me puse especialmente nervioso. Incluso algún compañeiro dos que xa habían remado comigo hai anos dixo, pois hoy noto o corpo, noto xa coa adrenalina, pois que estaba ya notando máis que nada. Ahora, pois, estás acostumado, non notas tanto, pero nesa regata, en realidad, eso sí que estaba antes de sair a aguas, e xa notaba o corpo que estaba preparándose para o que lle viña arriba. Bueno, para despedirte, Juan, o obxectivo supoño que é, no que resta de Liga, asentarse aí, non? Nesa quenda de honra, que sempre hai o hándicap, non? De que te descolgas, que hai o eterno debate, non? Que é mellor, estar na intermedia ou na de honra un pouco descolgado? No, a ver, xa te digo, hai un mes diríache que na segunda poder madurar e tal, pero agora mesmo está claro que estar na queda de honra pois, para nós, equipo que en principio vamos a estar na Liga B, estar na queda de honra, pois hai que mantelo, e xa te digo, somos bastante rápidos, faltanos xa cando nos metimos cuartos, xa dixen, faltanos un inverno ou 2 para poder andar coa xente que está arriba, porque onde estamos perdendo o primeiro longo sempre o facemos incluso na outra quenda en tempos bastante parecidos, pero o segundo e o terceiro, que cando tes que ter un cruceiro traballado de fondo e de todo, pois é o que nos está faltando para poder andar cos 3 de arriba. Bueno, esta semana, fin de semana, Campeonato de España, supoño, ¿no? Que vai Chapela, non me lo preguntei, pero supoño que... A que parezca mentira, eu supoño, pero o plazo acababa hoxe, mañá confirmarán algo e, bueno, é como se está facendo as cousas no remo, digamos, porque sabendo que hai ACT, sabendo que hai ARC, que só poden ir galegos e asturianos, pois o normal creo que sería habelo aclarado antes, inda que o plazo fora hasta hoxe para inscribirse, o sea, sabemos que a opción de ir témola poucos clubes, entonces o que non é normal é que teña que ter o equipo
a ver se este fin de semana descansan para poder estar coa familia ou teñen que irse a Castropol todo o fin de semana fora. Es que es ou blanco ou negro, non mo din hasta o non se confirma cando é super simple. O sea, non hai moita opción, porque non van vir de outra autonomía ou de outro lado. Entón, a Federación tiña que haber ampliado, haber limitado o plazo, falar cos clubes e telo claro, porque xa te digo, a día de hoxe, agora mesmo, poden nos dicir que sí ou que non. Entón, un sí supón, pois, a ver se non ten problemas o equipo, a ver como conseguimos hospedarnos ali, se que hai, porque poden haber 8, pode haber 4, non sabemos a participación, se é un día, se 2, 3. Non son formas de ir a un campeonato, non son formas de cando non hai tanta xente que pode ir polo tema de que hai ligas. Entón, tiñan que haberlo xestionado de outra maneira e por lo menos decirle, pues, ya xa te digo, só por respeto, a mí o que máis fastidia podo ir ou non ir, pero ter a 20 tíos aí esperando a ver que lles tengo que decir, para mí é unha responsabilidade e o estrés que teño en riba agora é ese, o sea, non poder decirles vamos a ir este fin de semana aí isto e outro, fora de que podas cambiar os adestramentos ou todo, pero... A ver en que queda. Ahora queda fin de semana, o que seguro, que despois volve a competición da Liga A en Narón, que tedes aí o día 13. Así que sorte no que queda de Liga A, Juan, e moitas grazas por acompañarnos aquí en Soltando Estacha. Moitas grazas a vosotros e a seguir aí para que crezca o remo entre todos. Temos que sernos da potencia e non o País Vasco nen fora. Bueno, pois aí estaremos. E con xente como Juan Zunzunegui, pois é moito máis fácil que creza a Liga. Graciñas, Juan. Boa noite. Vale, moitas gracias. Pois aí teñamos o adestrador e remeiro de Chapela. Imos ver rapidamente a clasificación. Quedaba con Bueu con 4 puntos e esa diferencia pois ia cambiar o día seguinte, porque ahora xa oímos ver de contado o día seguinte o que aconteceu, que houbo regata tamén da Liga A 11ª bandeira Virxe do Carme. Volvemos ao Grove, onde comezamos o programa e imos ver o que aconteceu ese día. Aí podes, Pablo, soltar as imaxes e imos comentando neste campo de regatas do Grove, que non é o mesmo que o de Porto Meloxo, este aí no centro do Grove. E aí comezaba esta novena xornada da Liga A, unha primeira quenda. As quendas estaban feitas polos resultados non da Liga, senón do día anterior, e por iso Mera remaba na primeira quenda. Aí temos o conxunto Oleiros, que ia de primeiro no duelo que tivo aí con Puebla, que fixo unha gran regata. Hai unha das ceabogas con Mera destacada, podemos ver Puebla segundo, e despois Mugardos terceira e Cesante Rodavigo, que foi a que máis se lle atragou esa xornada. E Puebla que ia conseguir nesta quenda uns puntos interesantísimos na loita pola permanencia. Entraba a primeira Mera, cumprindo os pronósticos, e vemos o esforzo final, a champa aí de Puebla. Comezaba a segunda quenda na que estaba o equipo de Juan Zunzunegui, o noso último protagonista, e foi Chapela quen dominou esta quenda, na que estaba tamén a filial de Cabo. Estaba Narón, que é unha trañera que está sempre, ou casi sempre, na primeira quenda, pero esta vez polo resultado do día anterior, pois estaban nesta quenda intermedia e estaban os locais, estaban os anfitrións, estaban Mecos, e foi unha regata, unha manga super interesante. Xa dicimos, con Chapela, e aí temos a metade de regata. Mecos estaba prácticamente igualada, Cabo da Cruz aí, a final de Cabo de Cruz xa lle costaba, e Narón, que ia xa en modo contrarreloxo, para superar as da primeira quenda. E temos estas imaxes espectaculares que estamos vendo nas retransmisións televisivas da G2, a última virada. Aí temos a Chapela como aí incrementaba un pouco a súa vantaxe respecto a Mecos na súa casa, que fixo unha actuación, agora imos a analizar cun dos seus remeiros, pero moi notable, e o esforzo da área longa do conxunto adestrado por Zunzunegui, que entraba en liña de meta e situábase co mellor tempo, mellorando o rexistro de Mera, da gañadora da primeira quenda. Quedaba aí a quenda final, a quenda de honra, e era unha regata importantísima, porque no caso de que Bueu Tecarsa conseguise a vitoria, aí temos a líder, deixaría bastante vista para a sentenza a competición, así que non podía fallar San Bertolomeu Bersí, a segunda clasificada, nesta quenda na que ademais estaban Tirán Pereira e Rianxo,
a gran revelación da fin de semana, que se meteu nesta quenda de honra e estivo, ademais, moi ben. Aí chegaban igualadas, Bueu e San Bertolameu a metade de regata, e a partir de aquí, San Bertolameu Bersí, Meira, que tivo un punto máis. Aí vemos como chegaba a última virada en cabeza, liseiramente por diante de Bueu Tecarsa, moi pretiño delas estaba Tirán Pereira, que tamén estivo metida na batalla, e no último longo, San Bertolameu Bersí, que certificou o seu triunfo, o segundo da temporada, e deste xeito mandou unha mensaxe a Bueu de que non teñen ni moito menos o título no peto, que aquí queda moito, e a celebración, eufóricos, estaban os remeiros de San Bertolameu ou Bersí, os gañadores da 11ª bandeira Virse do Carme, entraba Bueu segunda, e Tirán Pereira terceira, recollendo a camisola de líder o patrón de Bueu Tecarsa, e a bandeira, esa bandeira 11ª Virse do Carme, a bandeira organizada por Mecos, pois que a levaba San Bertolameu ou Bersí. Regataza, as que estamos vendo toda a temporada, e especialmente as que están votando na TVG están sendo super interesantes. E para comentar o acontecido temos a Adrián Iglesias, remeiro de Mecos. Hola Adrián, boas noites. Aí damos tempo a que te desmutes. A ver, coitamos. Ahora sí que escoitamos, Adrián. Que tal, Adrián? Bueno, sí. Miramos a felicidade de San Bertolameu, pero vos tamén acabastes contentos, non? Coa vosa actuación en casa, a actuación de Mecos. Sí, foi unha regata moi completa, donde estuvemos dándolle a cara a Chapela en todo momento, un puntiño por diante de Cabo, de Mera da outra tanda, pero moi contentos coa actuación do equipo. Tiñades aí a Chapela de referencia, como aí ades controlando. Pensaba desde o principio da regata e dicíades, son te regalo na casa, igual se queimaron e lles podemos aquí levantar a quenda, ou sabíades que ia ser complicado? Sabíamos que iba a ser moi difícil de pasar, xa que teño un equipo moi con experiencia e teño un final de regata moi bo sempre, pero sempre que salir a loitar a regata, non? Bueno, dicía na retransmisión da TVG, comentaristas que estaban Tarrío e Gustavo na narración, falaba de que o campo de regatas de voso de Mecos é un tanto especial por tema das corrientes, non? Sí, cunha marea baixa, na boia 1 vas a coller sempre moita corriente, na boia 4 tamén, sempre unha boia do medio sempre che pode axudar máis do que che quita comparado coas boias dos exteriores. Bueno, e como vos foi a vos nese reparto de calles? Bueno, tocounos a boia 4, saleunos unha regata ainda así moi completa, donde non lle perdemos a cara en ningún momento. Moi ben, moi ben. Bueno, imos ver os tempos aí, Adrián, de como foron os tempos nas diferentes quendas, nas 3 quendas desta regata Virse do Carme, na que non sei se contabas ti con que fora a gañar San Bertolameu ou Bersí, ou pensabas que Bueu ia seguir coa súa racha aí de triunfos? Pois non sabría que decir, porque ahora mesmo son os dous equipos máis puntares que hai da Liga, calquera dos dous pode leválo en calquera. Bueno, vemos os tempos, vos que estivestes aí con Chapela, verdad? Que a metade de regata, 2 segundos, só vos levaban, Sí. A verdad que sí, nos víamos todo o tempo a par deles e non queríamos deixalos escapar, pero bueno, por circunstancias, a final de regata, fóronse e nada máis. Bueno, vamos ver como quedastes na clasificación, ahora xa ordenada por orde de tempos. Bueno, está sexto posto, a vitoria de San Bertolameu, a segunda Bueu Tecarsa e terceira Tirán. Bueno, que balance faz ahora que chegamos ao descanso da Liga? Estades satisfeitos en Mecos por como vos está indo a temporada? Pois sí, a verdad que sí, que estamos facendo unha temporada de menos a máis, cun equipo moi xoven en xeral. Tedes unha media, en regatas hai regatas que tedes unha media de 18 anos. Sí, ao costado dos Treibor sí temos unha media de 18 anos. Moi xoven, a verdad. Bueno, iso como levades?
porque os veteranos aí tedes traballo extra, non? Ou os chavales veñen ben ensinados abaixo? No, a verdad que nós traballamos moito desde a base e os veteranos, pois eso, danos un puntiño de axuda para facernos crecer no mundo do remo, non? Pero sí, nós traballamos moito desde a base, o club traballa moito na base, cuidando sempre en todo momento. Bueno, a gran canteira aí de mecos. Oye, dime por aquí que está o adestrador aí contigo, que está Prol. Podes saudar, si está por aí, que se achegue e que nos mande un saúdo. A ver, Prol, saúda aí, xa que estás. Hola, boas noites. Que estiveches outro día aquí con nós. Que tal os rapaces outro día, ben, non? Bueno, pois a verdad que portáronse moi ben, fixeron unha regata moi completa como di Adri. Bueno, estuvemos en lucha todo o momento. Bueno, viñamos de facer unha regata normaliña, puxémoslle a cara a regata, saleu a xente moi motivada, bueno, como é normal nas regatas da casa, pois sempre sales con un punto extra. A verdad que vímonos en regata desde o primer momento, saleunos unha boa salida, mantuvémonos constantes durante casi todo o tempo de regata, e, bueno, despois o punto de veteranía que ten Chapela, pois doulle ese punto extra que foi cando nos meteu os 11 segundos que nos meteron. A parte de, bueno, que ese último tramo de longo na calle 1, pois sempre ten un pouquiño máis de beneficio aí, como cambiou a marea e tal, pero, bueno, a verdad que unha regata moi peleada e estuvemos aí á altura cos nosos rivales. Bueno, Adrián, esta fin de semana que non hai liga, o adestrador que vos ten preparado? Vai vos dar descanso? Que receta hai de seguir? Iremos a Castropol, a liga, e o campeonato, do Campeonato de España, a coller máis experiencia de cara á temporada. Bueno, e no que queda de liga, que busca a Mecos aí? Cal é o objetivo? En que praza queredes quedar? Dicídeme aí unha praza os dous. De que queredes quedar? A ver, por pedir unha plaza, pois claro que queríamos ganar a liga, pero visto, pois andamos moi apretados por o sexto posto, estamos luchando nos mismos tres, estamos tres nun punto, ahora mismo estamos dous equipos un punto por diante nosa, pero calquera dos tres equipos pode levar un sexto, un sétimo ou un top posto, que este máis fino de aquí a final de temporada que se leva. Firmamos a sexta, adestrador. Sí, a ver, entre o quinto e o sétimo estamos todos aí moi metidos no pelotón e a verdad que, bueno, a rivalidade está sendo moi fuerte. Esperabas unha liga moi fuerte este ano, sobre todo a media da tabla, e bueno, temos que empuxar un pouco para intentar estar adiante co quinto, pero bueno, vai ser moi complicado porque aquí todo o mundo apreta, todo o mundo vai hacia arriba e, bueno, esperemos que esta xuventude nos dé un punto extra para apretar ao final da liga estes dous rivales que temos aí xuntos por puntos. Seguro que sí, que a xente nova ten enerxía para dar e regalar. Por moitas grazas os dous por analizar aquí a vosa bandeira e sorte no Campeonato de España no que queda de liga. Graciñas. Moitas gracias. Gracias. Unha aperta aí para os dous. Imos ver como queda a clasificación da Liga neste parón. Son 3 puntos. A vantaxe de Bueu Carsa respecto a San Bertolomeu Bersí. Depois terceira está Tirán Pereira. Cuarta Chapela, que se distancia aí na loita con Cabo da Cruz. Rianxo, que está sexta. Mera sétima. E Mecos, os nosos convidados, que están oitavos por abaixo. Narón, aí en terra de ninguén. E Puebla conseguiu vantaxe respecto ás dúas prazas que teñen que disputar o play-out. Cesante, Roda, Vigo e Mugardos. Pois ata aquí. Chegamos co repaso do que aconteceu na fin de semana e agora pois imos saudar, como non imos falar das regatas, porque ainda quedan 15 días das próximas, pois hoxe imos ter aos patrocinadores, a dous patrocinadores e comezamos con Marcos Cés, xerente de B-Energy. Hola Marcos, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, B-Energy, que os incorporastes este ano á Liga e aparte de incorporarvos, pois tedes un spot
que imos ver agora. Imos ver agora o spot publicitario que tedes, o spot de Bienergy, aquí en primicia, en estrea mundial en Soltando Estacha, o spot de Bienergy. Se tes preparado para aí, Pablo, soltamos. Xeito de crear, fabricando luz, fabricando luz, fabricando luz, fabricando Bueno, Marcos, quedou chulo aí o anuncio, No. Sí, a verdad que sí. A verdad que o traballo de produción é bastante bo. Hai que darlle as gracias aí a Alberto, é un bo agente de marketing, a verdad. Un bon redador aí, e aí fixo Sí. ese spot. Bueno, Bienergy, por que vos decidistes pola Liga Galega? Bueno, pois empezamos un pouco por apostar un pouco por darlle un empuxón a un deporte que estaba un pouquiño estancado despois desto do coronavirus. E, bueno, outra parte de min que, bueno, pois a miña procedencia é moi vinculada ao mar, de Rianxo, na miña familia hai xente vinculada co piragüismo, co remo, e, bueno, pois empezamos a coordinar un pouco o tema para poder darlle soporte de corriente, de luz, que moitas veces as infraestructuras non son as mellores que se atopan, e empezar a dar solucións para que non haxa trancos na realización deste tipo de eventos. Empezamos a coordinar un pouco e decidimos involucrarnos en patrocinar o deporte da Liga de Remo e darlle un soporte que garantice que se poida facer a cobertura do evento, sobre todo. Bueno, non haxa problemas. Ti es de Rianxo, pero a empresa é de interior, porque é da Barrela, Lugo, non? Sí, a empresa está nun axuntamento pequeno que é Carballedo, está no sur da provincia de Lugo, limitando con Peares. E, bueno, pois ten o seu punto estratégico a nivel Galicia, porque está no medio de Galicia, entón está a unha hora de todo. Está a unha hora de Santiago, está a unha hora de Vigo, está a unha hora do sur de Ourense, está ben comunicada, e, bueno, pois, inda que non está nunha cidade grande, pero realmente é un sitio moi estratégico para traballar. Bueno, e ti en Rianxo remabas ou non? Non. Eu non optei por entrar no deporte do remo, pero, bueno, sí, na familia sí que me toca xente directa, amigos, e, bueno, é un deporte que sempre me gustou, sempre o vives con certa paixón, entonces, pois sí que me sentín un pouco identificado, e entonces, pois sí que tamén foi parte polo que me decidín a patrocinar. Bueno, e o que atopaches na Liga Galega, Trofeo Xunta de Galicia, que te está parecendo? Ese mundiño, que non sei se o coñecías algo ou non, que te está parecendo? Bueno, penso que, como estamos vendo con algunhas incidencias que hai, pero bueno, penso que vai coller un poquinho máis de forza. Po ano que ven, ao mellor, pois a Liga colle un poquinho máis de intensidade, ou os equipos collen un pouco máis de medra, de máis forza, e, bueno, vamos ver que... De enerxía de Bienergy, colle. Sí, exacto, que colle un poquinho máis de enerxía, e que claro, que colla isto un poquinho máis de potencia en todos os sentidos, sabes? Que non se quede estancado, que se dinamice, que se fagan máis probas, ou que se fagan, que medre. Eu creo que Galicia ten uns entornos, unhas rías, que son un auténtico paraíso. Entonces, eu penso que habría que dinamizalo para que esta liga colla un poquinho máis de forza, e que teña unha postura máis elevada, non? Que colla incluso un carácter nacional máis alto, ou dinamizala e a ver se pode medrar máis
do que medrou ata agora. Bueno, menudo lío hai coa enerxía, macho. O sea, é o tema, ti que estás metido aí no sector, agora só se fala de enerxía neste país, non? De aforrar enerxía, de todo iso, ti como experto na materia, como ves o tema? Pois mira, o da aforrar enerxía, bueno, este é un tema moi largo, moi amplio, hasta é delicado, non? Nos dámoslle soporte a industrias, a ganaderías, a servicios de urgencia 24 horas, a líneas eléctricas, dámoslle servicio a todos. O que está pasando cos mercados volátiles que hai de enerxía, hai xente que incluso está deixando de tirar da rede de produción e está optando por empresas como a nosa, de autoxenerar enerxía con xeneradores e darlle suministro ás súas infraestructuras de maneira puntual, cando necesitan, e non estar sometidos a gastos, digamos, abusivos, que hai que soportar todos os meses por culpa de que está mal regulado, digamos, o mercado enerxético, non? Entonces, con respecto tamén a suministros de enerxía, nós damos un amplo servicio que son 365 días, 24 horas. É dicir, sempre que hai unha incidencia de falta de enerxía, un dos nosos servicios prioritarios é ese, dar sempre a enerxía donde fai falta no momento que fai falta. E neste caso na Liga, pois, era o que facía falta. Cada día nun muelle diferente, cada día nun sitio diferente, cada día nunhas xornadas, desplazamentos, e dando un pouco a ver que alá onde faga falta ter un pouco de enerxía, pois, nós estaremos ali. Demostrámoslo casi todos os días do ano en todos os sectores que se poidan pasar pola cabeza, é dicir, que todo o mundo depende de ter enerxía. Hoxe en día é o que nos toca. E a Liga, pois, por que non? A Liga está recibindo a enerxía de Bienergy. Non che digo nada de coller vacacións, pois xa estás dicindo que traballas todo o ano, así que agora en agosto seguro que non estás de vacacións. Bueno, Marcos, pois moitas grazas. E darche as grazas en nome de todo o mundo da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia polo voso apoio a esta competición, porque Bienergy forme parte xa desta familia. Graciñas e boas noites, Marcos. Gracias a vos. Boas noites. Pois aí teñamos a Marcos Cés, o xerente de Bienergy, e agora pois imos falar con outro xerente doutra empresa que tamén é do interior e que tamén se incorporou este ano a Liga Galega de Trañeiras. Estamos falando de Toldos Gómez e acompáñanos Esteban Raposo. Hola, Esteban. Boas noites. Hola, boa noite. Bueno, vaya casualidade que as dúas empresas que vos incorporastes este ano a Liga, as dúas do interior. Pois sí, bueno, iso é bo pues, tamén. Cousas que pasan, non? Pero, bueno, está ben que tamén xa que non podemos ir á playa, pois polo menos disfrutar do deporte ainda que sexa remoto, non? Xa que non temos costa. Sí. Bueno, imos ver tamén o vosso spot, que estamos vendo aquí en todos os programas de Soltando Estacha, así que, Pablo, imos ver aí o spot de Toldos Gómez, que nos acompaña en cada programa. Hoxe estamos aquí en Arzúa, na sede de Toldos Gómez, primeira empresa que realmente aposta na nosa liga e que vai estar acompañándonos en esta temporada tan especial que vai ser para nós o 2022. Boas tardes, son Esteban Raposo, son o xerente de Toldos Gómez. Para nós é un orgullo e unha sorte poder apoiar a Liga Galega de Traineras. Ben, é certo que somos unha empresa con sede no interior, este deporte principalmente de costa, pero o noso mercado é toda a comunidade autónoma galega, temos moitos clientes nas zonas de costa, xente que ten segunda vivenda, é un deporte que nos parece moi interesante apoiar e promocionar, e que teñen todo clase de éxitos e comente a afición e a práctica do deporte, que se trata de contribuir un pouco a eso tamén. Bueno, a colaboración concretamente de Toldos Gómez vai a poder mellorar a imaxen que vamos a dar en todos os campos de regatas con material que evidentemente saben facer eles
e que nos axudará que a presencia nos campos de regatas en terra, evidentemente, pois millore de unha forma moi clara. Pois nada, invitar a todos os aficionados deste reporte a que conten con nos se lles fai falta, desexarlle a Liga unha boa competición deportiva e que gañe o millor. Bueno, moitas gracias por recibirnos aquí na vosa casa para a firma deste convenio e además esperar vervos polo menos nunha regata, se non son en máis ali xa no mar, que disfrutedes bueno, nos disfrutaremos da vosa presencia. Bueno, non era o anuncio, non era o anuncio, era o día da asinatura, non? Dese convenio co presidente da Liga. Bueno, cumpriches a promesa de ir a unha regata ou non, Esteban? Pois aínda non, e non foi porque non me insistía, teño pendiente, xa me vai tocando. Estuvo moi ben esa visita, é verdade que foi un despliegue impresionante, para nós polo menos que non se ven moitas tañeras por Arzúa, pois tela ali, bueno, foi unha cousa bonita e ben montada, sí. A trañeira da Megrove, creo que era que estaba aí a Pabliño, a que foi a Tarzúa ese día. Efectivamente, mas que era amarela, que o noso color corporativo é amarelo, que non hai moitas empresas que usen ese color, e sí que luceu moito, a verdade que estivo moi ben, sí. Bueno, e o que estás atopando na Liga, porque a imaxe que se está dando, por exemplo, nas retransmisións, cos toldos, ainda outro día montouse un toldo, non foi televisada, pero no Grove, nun barco, que estiven eu ali, nun barco montouse. Bueno, o que te estás atopando, gustache na Liga Galega? Sí que me gusta, a verdad que gustame todo o que estades facendo. Este programa está moi ben, é un orgullo que aparece o noso logo aí abaixo. Estades facendo, eu creo que a comunicación que está facendo a Liga de Traños é unha cousa ben feita, non é só a televisión, non? Que, bueno, parece que se abre o espectro da comunicación, non? E tamén está o tema das redes e tal, está todo moi ben feito. Creo que para a nosa marca é un orgullo, a verdad, que se asocie a un evento, bueno, unha serie de eventos deportivos como esta liga. Bueno, e gustache o acabado aí, a imaxe que se ofrece, porque é chulísima, non? Estás aí no campo de regatas e se ven aí esas carpas de Toldos Gómez. Sí que é chulísima. Es que ao lado do mar parece que luce todo máis, verdade? Mas neste tempo de verán, pois sí que luce, sí que dá gusto e que sacamos peito, non? Cando vemos aí a nosa imaxe. Parece que para unha PM, como nos deixamos ser unha PM de Arzúa, pois é un orgullo, non? Ver así a nosa marca, o noso nome dese xeito. Bueno, vos que tedes vinculación co deporte, patrocinades outros eventos. Eu sei, por exemplo, a carreira que se fai aí en Arzúa, que é patrocinada por Toldos Gómez, a carreira popular. No mes de setembro era antes, non sei se agora ainda é. Pois sí, este ano, o día 10 de setembro, pois haberá carreira outra vez presencial. Despois de dúas edicións virtuais, que non quedaba outra, pois volve a xente a correr. Pero sí, a verdade é que é unha cousa que ven de vello, de décadas atrás, do patrocinio do deporte. Eu creo que é unha boa forma de demostrar compromiso social, non? A sociedade, dende logo, valora o deporte e fai ben, porque sempre se asocia unha vida saudable, un ocio san para a xente nova. Entón, é unha forma de contribuir a que se practique deporte, sobre todo en sitios como en Arzúa, que non hai moitas empresas que patrocinen, pois patrocinamos varias iniciativas. O fútbol dos rapaces, en tempos o baloncesto, as escolas deportivas, por exemplo, a relación que a Sociedade Deportiva Arzúa, que está pois ben de décadas atrás. Espero que continúe
que continúe moitas máis décadas. Tamén o Clube de Natación de Arzúa tamén o patrocinamos. Ves, aí xa tíamos algo de náutico, ves? aí xa vos tiraba. Sendo do interior, o mío ven polo Clube de Natación. Bueno, seguro que xa comentou o presidente da Liga, Javier, cando foi a vos instalacións. O ano pasado houbo proxecto de facer unha regata no interior. O que pasa que despois era prácticamente inviable en Portomarín. Non sei se en Arzúa podemos buscar algún sitio ali. Vai estar complicado, non hai ningún estanque. Pois non está tan complicado. Temos aquí un embalse de Porto de Mouros que en tempos foi non de traiñeras, pero aquí viñan a remar. Houve aí, pois non sei que pasou, había instalacións moi chulas que están totalmente desmanteladas, pero o embalse sigue estando. Así que descabellado non é. Vaya que siga collendo pulo o deporte e que ese proxecto pois algún día se concrete en Arzúa ou en Portomarín, pero sí que estaría ben facer no interior unha regata. Bueno, para acabar, coméntame por aquí que ti tes vinculación despois co mar, porque a túa muller que é de Muros. E Muros é sitio importante no mundo do remo, con Muros, con Esteirana. Sí, efectivamente, a miña muller é de Muros, claro, toda a miña familia política. Este deporte, sempre que os fines de semana me vían meus cuñados aí conectados e pendientes das regatas, non me queda tan longe. Eso é certo, é verdade, sí. Mira, pois, por exemplo, podes ir á regata de Muros, que se vai celebrar, pois por ali te esperamos, que hai regata da Liga B, creo que cadra o sábado 20, agora falo de memoria, pero creo que é o sábado 20. Pois imos tomando nota, pois nada, moitas gracias. Pois nada, grazas a ti, Esteban, por acompañarnos e grazas, como lle dixemos antes a Marcos, en nome de toda a Liga, polo apoio de Toldos Gómez a esta competición. Graciñas, boa noite. Boa noite, un placer e un orgullo. Hasta logo. Orgullo noso de ter hoxe dous convidados especiais. Ao final, tivemos moitísimo nivel nos convidados da Liga e despois cos patrocinadores Bienergy e Toldos Gómez que nos acompañaron. Pois ata aquí chegou esta edición de Soltando Estacha. Para a semana volvemos, non hai regatas, pero temos que presentar despois hasta fin de semana do 13 e do 14, que xa se pon a Liga aí, que vai a ferver na súa recta final. Moitas grazas a todas e a todos por seguirnos e ata a próxima. Stop, circulaciones. Por